Hilduara Iriz foi unha grande aristócrata do século X, é dicir, estamos a falar de hai máis de 1100 anos. Poseu territorios ao longo e ancho de todo o reino de Galicia. O conde Ero e a Dosinda casaron e tiveron unha filla, Hilduara Iriz. Ela herdou do seu pai e da súa nai terras no Bierzo, León, Zamora, Lugo e a Costa Galega. Era poderosísima. Hilduara casou cara ao ano 890 co conde Gutiérrez Menéndez, pero fagamos unha pequena pausa. Naquel momento non había diferenzas entre homes e mulleres nobres no acceso ao patrimonio, a herdanza e ao poder. Polo tanto, Hilduara e Gutiérrez estaban nunha situación de relativa equidade. Tiveron dúas fillas, a Dosinda e Hermesinda, e 3 fillos, Munio, Froila e Rosendo. Queda con este último porque vai ser moi importante nesta historia. Hilduara e Rosendo van fundar o mosteiro de San Salvador de Celanova, un dos máis importantes da Galicia medieval, pero vai ser un mosteiro exclusivamente masculino, algo que non existía naquela altura. A comezos do século X, as comunidades religiosas eran mixtas. Homes e mulleres, relixiosos e religiosas convivían no mesmo espazo, ainda que con certas separacións. Vai ser Rosendo, que posteriormente será santo, quen impulse unha reforma que implique a segregación por sexos nos mosteiros. Hai quen di que foi unha medida bastante positiva para as mulleres, porque lles permitiu gobernar as súas propias comunidades religiosas, femininas, claro. Hai quen di que foi unha reforma moi restritiva, que deu comezo a grandes prohibicións no ámbito relixioso e social para as mulleres. De feito, Hilduara Iriz vai fundar outro mosteiro, esta vez exclusivamente feminino en Vilanova dos Infantes, onde pasou o resto dos seus días. E só vai poder entrar en San Salvador de Celanova, o mosteiro que fundara co seu fillo, unha vez morta. Vai ser Rosendo quen quere que enterren aí. Xulga ti.